Punto sétimo, aprobación da modificación dos estatutos da Asociación de Concellos do Camiño Inglés. Portavoz socialista, ten a palabra. Moitas grazas, señor alcalde. Como xa sabemos, en xullo de 2016 celebrouse en Carral unha reunión con representantes dos distintos concellos polos que transcurre o Camiño Inglés, na que se consensuou unha proposta de estatutos para a constitución da Asociación de Concellos do Camiño Inglés, previa aprobación destes estatutos en cada un dos concellos, establecendo tamén a estructura de cuotas que debía de aportar cada municipio en función da súa población, correspondendo a Betanzos unha cuota anual de 1.000 euros. Tras a providencia correspondente da Alcaldía e o informe de Secretaría, este pleno, en setembro de 2016, aprobou o seguinte, leo literalmente: primeiro, manifestar a vontade do Concello de Betanzos de adherirse á Asociación de Concellos para a Promoción do Desenvolvemento Turístico do Camiño Inglés de Santiago xunto cos concellos de Mesía, Cabanas, Paderne, Oroso, Abegondo, Neda, Miño, Pontedeume, Carral, Ordes, Culleredo, Cambre, Fene, Narón, Santiago de Compostela, Ferrol e A Coruña. Segundo, aprobar a proposta de estatutos para a constitución e funcionamento da devandita Asociación de Concellos e expresar a vontade de concorrer á Asamblea que os aprobe definitivamente. Remitir as recomendacións que constan nas conclusións do informe de Secretaría para que se teñan en conta na redacción definitiva dos estatutos. Terceiro, designar a dona Ana Belén Veiga Pita como representante titular da Corporación na Asamblea e na constitución da futura asociación e a dona Mónica Carneiro Cid como suplente. En asamblea celebrada en Carral en xuño de 2017 entre os representantes dos distintos concellos se aprobaron e asinaron os estatutos que se foron aprobando nos distintos plenos e se nomeou tamén a xunta directiva, nomeándose presidente ao Concello de Oroso, secretario ao Concello de Betanzos e tesoreiro ao Concello de Carral. Os estatutos xunto ca ata fundacional se remitiron ao rexistro de asociacións da Xunta de Galicia. A finais de setembro deste ano 2017 se recibiu un requerimento de subsanación de deficiencias da xefa de sección de Xefatura Territorial da Vicepresidencia e Consellería de Presidencia de Administracións Públicas e Xustiza, na que sinalaba que había que revisar e modificar determinados artigos dos estatutos. Considerando disposto na Lei Orgánica 1/2002, reguladora do dereito de asociación e da disposición adicional quinta da Lei 7/85, reguladora das bases de réximen local, o disposto na Lei 39/2015 de procedimento administrativo común e no Real Decreto que aproba o Regulamento de Organización e Funcionamento das Corporacións Locais, de conformidade co disposto nos artigos 22.2b e 47.2g da Lei 7/85, reguladora das bases do réximen local, propoño ao Pleno da Corporación, previo dictamen da Comisión Informativa correspondente, a adopción da seguinte acordo. Aprobar e modificar os seguintes artigos dos estatutos da Asociación de Concellos do Camiño Inglés. Engades un punto 3 o artigo 19, que dirá o seguinte: as vacantes que se puderan producir durante o mandato de calquera dos membros da Xunta Directiva serán cubertas provisoriamente entre os ditos membros ata a elección definitiva pola Asamblea Xeral. En calquera caso, a Xunta Directiva deberá estar integrada como mínimo por 3 concellos, que exercerán as funcións de presidente, secretario e tesoreiro. E a modificación do artigo 22.1.c. Levantar actas dos acordos chegados na Asamblea Xeral e a Xunta Directiva e expedir certificacións destas co visto e prace do presidente. Segundo, remitir o acordo adoptado de forma urxente ao Concello de Carral para a convocatoria da Asamblea que aprobará a modificación dos estatutos e a asinatura dos textos definitivos para enviar ao rexistro de asociacións e dar por cumprido o requerimento de data 27 de setembro de 2017 da Xefatura Territorial da Vicepresidencia e Consellería de Presidencia, Administracións Públicas e Xustiza. Nada máis. Portavoz de Betanzos en Común. Alcalde, no seu momento trouxeron aquí os estatutos para que foran aprobados. A nivel de pleno se lle dixo ao goberno que eran os estatutos, o sea, que era unha asociación opaca, se lle pediu máis transparencia, lóxicamente, que se souberan os orzamentos, gastos e demais, se lle pediron determinadas modificacións. Naquel momento dixemos claramente que os grupos minoritarios non tiñan representación para nada e seguimos igual. As modificacións que fixeron, evidentemente, en nada cambian, entendo eu eso. Entón, nós, naquel momento, entendimos que todo o que fora potenciar o Camiño Inglés era positivo, seguimos pensando, pero seguimos votando en falta os mesmos temas que se votaron en falta
naquel pleno se dixo que había un período para alegacións porque se iban a expoñer públicamente, pero bueno, de nada vale que as ovellas digan que non se come carne se os lobos siguen comendo. Se o traemos aquí e o decimos e non sale de aquí, evidentemente que presenten alegacións cando sale públicamente, a única cousa que ten é que non lles quita a vostedes a responsabilidade de aceptar que vayan esas alegacións por parte do pleno. Evidentemente vamos ter a mesma postura que tivemos daquela, seguimos vendo unha eiva grande en participación. Nós, evidentemente, igual que outros grupos deste pleno, non vamos ter posibilidade de participar de reunións, non vamos ter posibilidade de tomar decisións xa non digo tomar decisións, pero participar, inda que fora con voz que se falou naquel pleno. O dito, vemos positivo calquera acción que se tome para potenciar o camiño inglés, mas con todos estes reparos, evidentemente nos absteremos. Nada máis, por lado. Portavoz nacionalista. Grazas, señor alcalde. Ben, telegráficamente, dou por reproducido todo canto dixemos na liña do que se me precedeu no uso da palabra no pleno de setembro do ano pasado, no tocante a asignación de fondos a esta asociación e demais. É unha decisión súa, nós non imos impedir, entre outras cosas porque tampouco podemos aritméticamente impedir nada, así de claro. Pero, quero dicir, no fondo da cuestión, o promocionar o camiño inglés, nós estamos de acordo, que a maneira concreta de como se articula esta asociación, xa dixemos no seu día, matizan unha cuestión de procedimento, bueno, os nosos argumentos siguen sendo os mesmos, e para aforrar tempo, como nos pide o señor alcalde, como daquela, abstémonos porque entendemos que non queren que vaya connosco e máis nada. Portavoz de Betanzos Novo. Bueno, máis que para nós, máis que unha asociación de concellos do Camiño Inglés, é unha asociación de concellos dos gobernos dos concellos do Camiño Inglés, non? Entón, bueno, na línea dos que me precederon, e na línea que mantuvemos xa da outra vez que viñeron aquí os estatutos, vámonos a Ester. Portavoz popular. Señor alcalde, ben, eu, ante as dudas que había así de representación, que se falaba de pouca transparencia, hombre, se isto é a asociación de concellos do Camiño Inglés, pois evidentemente, como aquí está representado, pois como non pode ser de outra maneira, polos concellos ou polos gobernos dos concellos que están adheridos a este plan, como en moitos outros entes de agrupación de concellos que sigue máis ou menos pois un modelo similar ao que hai. Este tipo de asociacións, este tipo de entidades, pois cada concello ten a súa representación e se fixo sempre desta maneira, o que non quita que vai a ter máis ou menos transparencia, e imagino, como sí que se fai en todos os concellos, aquí será da mesma maneira, e cada vez que haxa alguna modificación ou algo importante que destacar, pois evidentemente a concelleira representante, que é a concelleira Veiga por parte do goberno municipal, pois virá aquí a trasladar todo o que sea en relación ao que hai aquí. Nós vamos utilizar a coherencia cando veo isto xa ao pleno, xa nos manifestamos o noso apoio a este tipo de asociación, aparecenos ben todo o que potenciar, sobre todo este camiño inglés, que xa está potenciando e hai que potenciarlo máis, que sea tamén pois un inicio tamén para que o Concello preste sobre todo atención a esas zonas de entrada do camiño inglés, é importante, non é só ter reunións, asistir a este tipo de entidades, senón que desde o propio Concello tamén é importante potenciar e poñer en valor as entradas que hai en Betanzos con respecto ao camiño inglés, porque é certo que en moitas ocasións pois houbo algunha queixa, non? Igual que houbo sugerencias, tamén houbo queixas, o mellor polo estado desa entrada ao camiño, que ao fin e ao cabo é unha imaxe de entrada, non? A nosa cidade, co cual tamén aproveito tamén para deixar este asunto aquí, que moitas veces creo que xa se comentou tamén nalgún rogo e pregunta de diferentes sesións plenarias. Reiterar o noso apoio favorable. Portavoz socialista. Portavoz de Betanzos Novo. Portavoz nacionalista. Portavoz de Betanzos Novo. Ben, señor secretario, que someta a votación. Sométese a votación o punto 7º, aprobación da modificación dos estatutos da Asociación de Concellos do Camiño Inglés. Votos a favor? En contra? Abstencións? Se aproba cos votos do Grupo Popular, Grupo Socialista, abstención de Betanzos Novo, Grupo Nacionalista e Betanzos en Común. Punto siguiente.